È preciso, nun contesto de crise, un forte investimento público che contribua a recuperación económica e a contribuir a modificar o patrón de crecemento para apostar por un novo modelo distinto do que nos levou a esta crise económica. Para iso, é necesario unha política de aforro en todo o gasto que sexa superfluo, que sexa improductivo, como é o gasto militar, como é o gasto que representan institucións obsoletas como as diputacións. É necesario tamén unha profunda reforma da política impositiva, exixindo un maior esforzo fiscal a quen máis ten. No Estado español dáse o paradoxo de que temos o gasto público por habitante, en particular o gasto social por habitante, máis baixo da Unión Europea dos 15, pero ao mesmo tempo o esforzo fiscal das rendas altas, das clases altas, está moi por baixo tamén da media europea. Por iso abogamos por unha reforma fiscal profunda que provea de recursos aos poderes públicos para atender as políticas sociais e para apostar pola economía productiva. Por iso apostamos porque se cree unha banca pública e por recuperar o carácter social e territorial das caixas de aforro e o control público das mesmas para asegurar que provean de crédito as pequenas empresas e os autónomos. Consideramos, ademais, que é necesario un cambio de orientación profundo nas políticas de rescate ao sector financeiro. Calquer política de rescate que comprometa fondos públicos debe de estar condicionada a un estrito control público destas entidades para asegurar que eses fondos contribúan á restitución do crédito. Apostar por un novo patrón de crecemento baseado na economía productiva, na economía de coñecemento, require empregos de calidade, require unha forza laboral, unha forza de traballo cualificada e formada. E iso incompatible co emprego en precario, con malas condicións laborais. Por iso o BNG comprométese a traballar na vindeira legislatura para derrogar as últimas reformas laborais.